A nova normalidade chegará para os galegos cunhas eleccións autonómicas. O 12 de xullo están chamados ás urnas nunha cita que o Goberno da Xunta agarda que se desenvolva de xeito tranquilo. Vamos a asegurar que todo o proceso sea un proceso rápido, sin aglomeracións, eso é unha parte fundamental, aunque partimos da base de que podemos estar en xullo en unhas condicións desde o punto de vista epidemiolóxico incluso mellores que as actuais, pero a previsión, como decía desde o principio, vai a ir precisamente por aí. Porase en marcha un protocolo supervisado por Saúde Pública e que recibiu o visto bo dun comité clínico formado por unha treintena de profesionais sanitarios que traballan co coronavirus. Promoverase o voto por correo, pero para os que prefiran facelo presencial, as máscaras e os xeles hidroalcohólicos estarán tamén presentes na xornada electoral. Tratando de, como decía, ter as medidas de seguridade de distancia e será obligatorio a máscara dentro do colexio electoral, que pode ser que a poda traer xa o cidadán de súa casa ou se non se dará por parte da administración das eleccións. E tamén vai haber xeles de hidroalcohólico, de higiene hidroalcohólica. Tamén se tomarán medidas para garantir a seguridade dos membros das mesas electorais. Estarán equipados con pantallas protectoras e contarán con 4 máscaras para poder mudalas e xel hidroalcohólico. Ademais, minimizarase o contacto cos votantes. Irá ademais, para intentar minimizar os intercambios, unha bandexa ou un dispositivo similar para que os electores que se terán que identificar baixando a máscara para poder facer a identificación que poidan depositar tanto o carné de identidade, o elemento que os identifique, como a propia papeleta un dispositivo que estará na mesa e, polo tanto, intentar minimizar o intercambio de obxectos. Manter a distancia de seguridade e establecer circuitos de circulación separados para entradas e saídas e priorizar a entrada para maiores de 65 anos e persoas con discapacidades son outras das medidas recollidas no protocolo. Ademais, antes das votacións deberán reforzarse as tarefas de limpeza e desinfección nestes colexios, que na propia xornada limparánse un mínimo de 3 ou 4 veces.